days of high adventure. Hoxe recordamos o paso dos romanos por as pontes, aínda que pasaran moitos séculos desde que a Gallaecia chegara 10º Junio Bruto. O inicio deste reencontro coa nosa historia arranca coas palabras dos Xosé María Senior e Junior, que saben un rato largo da nosa historia. Salve as pontes! Alcalde, señora concelleira de Cultura, presidente da Asociación de Vecinos de Remazas da Vila, visitantes, vilegos e vilegas, bon será. Primeiramente, se me permitides, quisiera agradecer á Asociación de Vecinos de Remazas da Vila, no seu nome, o seu presidente, don Alfonso Tojeiro, que me convidara a dar este pregón, pois para min é un prazer facelo por varios motivos. Entre eles citarei tres. Primeiro, porque a vila é un lugar importante, especial, fermoso e cheo de historia do noso povo. Segundo, porque é algo especial e familiar para min, como logo explicarei. E terceiro, que na vila vai a ser sede en un futuro, se Deus quere, do Museo Etnográfico Monte Casal. Por que a vila é un lugar importante? Pois porque é a orixe das Pontes de García Rodríguez. Por que é especial? Porque poucos povos poden presumir de ter aínda casco histórico que conserva as trazas orixinais das súas rúas e moitos dos seus vellos edificios. Por que é fermosa? Pois porque aínda que chova ou quente o sol, sempre poderemos ver nela a súa beleza e sempre atoparemos un aspecto diferente, un ángulo de enfoque novo que destaque e que atrae a nosa atención. Porque está chea de historia, porque nela podemos ver unha evolución
do paso do tempo manifestan moitas das súas pedras. Por que é algo especial e familiar para min? Polo seguinte, nela viviron meus pais, Remedios e Amador, nada máis casar. Aquí pasaron esos 3 primeiros anos de ilusión do comenzo dun matrimonio. Cando casaron, viñeron co posto da Forxa do Paraño e cun xergón de folla de maízo a vivir nunha casiña da rúa de San Xoán. Aquí viviron miñas irmás, Esther, que case nace aquí, pero que o fixo na Forxa, e María, que na gloria este, e que ela sí que naceu aquí na vila. Logo foron para o poboado, onde nacín eu. E lembrándos a eles, quixera tamén facer unha lembranza a toda esa xente que viveu neste lugar da vila e que hoxe xa non está con nós, porque eles tamén forman parte da nosa historia de povo. Para todos.